Ribeira, a vila onde naceu o Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia en 1993, volverá a ser sede deste evento. A Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial e o Concello de Ribeira, en colaboración coa Confraría da Dorna, traballan xa na organización da cita que terá lugar do 17 ao 20 de xullo. Estábamos moi interesados en que viñera a Ribeira, xa non só para nós conocer as embarcacións tradicionales que veñan de fora, porque, como di Pepe, en Culturmar son moi ricos en diversidade de embarcacións tradicionales, todas a vela, obviamente, xa non só para enseñarllas ao pueblo de Ribeira, sino para tamén mostrar como é a cultura do pueblo de Ribeira, porque o pueblo de Ribeira é un pueblo que saleu do mar, que saleu da agua. A organización estima que participarán no encontro máis de 150 embarcacións chegadas non só de toda a península, senón tamén de Europa e mesmo de América, cunha delegación que partirá dende Chile. Como os decía, esta é a segunda ocasión en que se celebra o encontro aquí. O encontro cambiou moito de formato, cambiou tamén de dimensión desde a primeira edición, vale, pensade que comezaron 5 colectivos, somos 44 agora, comezou tamén cunha pequena mostra e agora mesmo estamos falando de máis dun 100 de embarcacións de todo tipo, de todas as tipoloxías e ademais con presenza peninsular moi importante e incluso extraeuropea. Non, este ano decíamos, temos unha representación ni máis ni menos que de Chile, moi importante ademais, non? Ademais de dar a coñecer o patrimonio marítimo, a cita servirá tamén para poñer en valor a cultura, tradición e gastronomía da vila. Dende a organización animan os veciños a implicarse na celebración da festa, decorando fachadas e balcóns con motivos mariñeiros. Ribeira vai ser un fervedoiro de xente. Esa xente vai a ter todo tipo de actividades. Xa o comentaba antes Pepe ou Jota, que vamos a ter dende exposicións, vamos a ter tamén unha boa representación da nosa gastronomía local grazas a colaboracións tamén con outras institucións como pode ser o GALP, as confrarías, a cooperativa de armadores, etc. Queremos mostrar que Ribeira é mar, pero tamén queremos que se deguste a calidade dos nosos produtos. O detalle da programación cos horarios xa se pode consultar na web encontroembarcacións.gal.